Bueno, vou vos contar o que pasou. O outro día levanteime pola mañá ás 4, collín as cañas, as poteras, todo o rollo, subín todo no coche e arranquei pescar ao muelle tranquilamente. Na rotonda para a Guardia Civil a min. Díceme: anda vai usted a estas horas, mona? Dixen eu: oi, xo, mona, tu puta madre, Tal lle dixen aos dous guardias. Meteronme unha ensalada de hostias que non as vin vir por ningún lado. Pegarme bien duro, aquí, ali, neste lado e naquel. E calei a boca e tirei para diante. Que lles iba a dicir eu aos guardias? Tuve que quedar sin pescar. Cheguei á casa, volvíme a deitar, dixenlle á muller: eu non volvo a ir pescar. Pesquei unha ensalada de hostias que me doen todos os lados. Hasta me doi ao levantarme. Así que tira cas cañas e con todo. Eso foi o que pasou. Deixada a cousa así, non lle dedes voltas. Xa estou hasta o carallo. Moitas gracias a todos e boas noites.